Estaba aquí cunhas notas que teño de algo que eu decidín chamarlle retórica estética, que sería, para min, a proxección da ética. Unha ética que xa non existe, que morreu, mais na proxección si existe. É todo superficial e proxección, todo iso non está interiorizado. E daquela eu repasei un pouco a historia un pouco sobre a estética, a nivel filosófico. Platón diríanos que o belo e o bo son inseparables. O belo, o bonito, é o reflexo da orde moral. E Aristóteles, aí nasa liña, dicía que o belo é a virtú. A persoa virtuosa é bela porque a súa alma está en orde. Así que nesa filosofía clásica poderíamos encontrar que o estético, o belo, é consecuencia da ética, desa moral. E despois chegaría a ruptura moderna. No romanticismo, e aquí Kant sempre sería aí digno de mención, o xuízo estético sepárase da ética, non? E depende do gusto. Aquí xa, esa filosofía máis do individuo, xa a estética é un pouco a criterio teu, non? Do que a ti che guste. Digamos que o teu criterio estaría por riba da moral. Nesa ruptura moderna, Nietzsche, pero hai que lembrar como acabou este home non psiquiátrico, que é maravillosa a súa filosofía, pero Nietzsche foi só extremo, dixo algo así como que a vida ten que ser unha obra de arte, aínda que sexa cruel e inmoral, ¿sí? Ten que ser igual unha obra de arte. Bueno, sería unha idea moi Nietzsche, moi extrema. E despois estaría a posmodernidade, o actual. E aquí temos a Bauman, coa sociedade líquida, e esta idea do capitalismo estético de Lipovetsky. Estaríamos falando a día de hoxe, non? Isto é actual. A estética sería unha estrategia de supervivencia simbólica. A estética en sí sería ese simbolismo, pero sen fondo. A persoa boa sería a que fala ben. Estaría o parecer por riba do ser. E isto é algo que anticipou, que tiña a nota, anticipou Fromm, que eu non sei exactamente a cita, pero Fromm dixo algo tipo a que o home moderno cree que é libre porque escolle o seu coche ou a súa roupa, pero non está escollendo o sentido da súa vida. E isto que nos anticipou Fromm é un pouco o que podemos ver nesa idea de sociedade líquida de Bauman, non? Todo é performativo, todo é superficial, e a estética pois sería esa supervivencia, esa símbolo de liberdade, símbolo de compromiso, símbolo de todo sen fondo. Según eu, a estética actual, me gana de definir así, sería só máscara. Sería a máscara do teu vacío ético. A máscara da persoa que non ten eses límites morais porque non ten moral, porque dá igual. Sería algo moito máis próximo a Nietzsche. Eu son cruel, eu non me importo de nada, pero, espera, teño un discurso, isto nunha sociedade formada, non? Como a nosa, con tanto acceso a información, é moi fácil performar a ética e proxectala. Temos todo.
xa non as redes sociais, a propia infraestructura social aí, analóxica, non? Todo o que o sistema fai para nós. Todos ese consumo de ocio onde nós podemos ir e proxectarnos, estar na manifestación, no evento solidario. Aí as persoas fanse partícipes e aprenden esa retórica, ese discurso sobre o humano, sobre o amor, sobre a bondade, a solidaridade, sí, sobre o que é xusto, sobre o que non é xusto. Isto podes aprender e ti podes ter a túa retórica e dicilo, e efectivamente non é xa boa a persoa que encarna esa bondade, senón a que ten a retórica, a que o parece. As formas morais están presentes, totalmente presentes. Son algo, e vémolo nestas redes sociais, isto ten que ser así, o outro ten que ser... Están super presentes, pero é todo estética, é retórica. Non hai o fondo moral, está vacío. As persoas non están integrando isto. E moito menos encarnando. Estáno predicando. Estáno amosando na foto cun solpor que fala de plenitude, de autocoidados, de felicidade. Si, é todo tan bonito, pero o fondo está vacío de contido moral. Logo, a ética é estética, é discurso. Eu anoteino así, a estética sustitúe a ética, porque a estética é fácil de conseguir e é rendible. Non xa pero nese capitalismo emocional, a estética é rendible. É un capital simbólico que a persoa ten. Que é moi Bauman, sí? A estética como a forma de supervivencia simbólica. Aquí vou recomendar un libro. La salvación de lo bello, de Byung-Chul Han. Vou ler unha cousa que cando a lin chegoume moitísimo, na que Han cita Rosenkrantz así: lo asqueroso es la dimensión de realidad que tiene lo atroz. La negación de la forma bella del fenómeno mediante una amorfidad que proviene de la putrefacción física o de la degeneración moral. Degeneración moral. La apariencia de vida en lo que en sí mismo está muerto es lo infinitamente adverso que tiene lo asqueroso. E esa idea que aquí di, non? A degeneración moral. A min resúltame asquerosa, é unha cousa que é a primeira vez que a falo en voz alta, resúltame asquerosa a degeneración moral. Falamos do asco como aquel alimento que cheira mal e nos dá arcada. Pero o asco é unha emoción que é moito máis grande que iso. É igual que a ti podes non soportar ulir un alimento que unha vez che fixo mal. Eu opino, e así o vivo, que me dá asco as persoas que me fixeron mal desde esa degeneración moral. Sí. Eso como se comeses un alimento que tiña moi boa pinta, estaba podre. Para min, certos vínculos con persoas que tiñan esa retórica estética, que tiñan toda a boa pinta, e papei aí, trajei coa pinta, mas estaban moralmente podres. Prodúceme un tipo de asco
que efectivamente é unha emoción que está así descrita na psicoloxía, na que non podo soportar nin ver nin saber cerca a esa persoa. E será feo, pero paréceme dunha sanidade emocional que o meu corpo sinta ese tipo de asco. E despois desta dramatización, pero dramatización que a digo de corazón, que o sinto así, eu teño tomadas unhas notas do que para min sería a diferencia entre a ética encarnada e esa retórica estética, non? Esa ética performativa. E para min a ética encarnada daría lugar a unha beleza superior, que sería a da mirada limpa, a da palabra honesta, a da presenza humana, a veces desde ese silencio coherente. E ese silencio coherente é o silencio que te acompaña, ou o silencio que se retira con dignidade. É unha beleza superior porque está desde esa idea das filosofías clásicas, está vinculada dunha forma inseparable á bondade. É esa beleza da persoa que marcha con dignidade, que colle as súas feridas, pero está chea de amor propio a persoa, e marcha con dignidade. E iso é belísimo, iso é fermosísimo. Para min iso sería a ética encarnada. Eu non magoo a ninguén, mas rexeito totalmente a falta de ética das outras persoas. E a retórica estética, que decidín eu unir as dúas palabras para darlle unha forma de mencionar esta ética falsa, non? Esta ética que é para se proxectar. Tomei eu as notas así, sería o falar de valores que non se están exercendo. É só o discurso. Sería expresar a emoción sen ter a capacidade de vivila. Sería unha moral decorativa. Esa foto nos stories co solpor que fala de plenitude, sí? Política da imaxe. Política da imaxe é parecer en vez de ser, ter en vez de ser. Todo é superficial. E sería a alienación moral real na que as persoas creen que na súa retórica, nesa retórica estética, xa cumpliron, xa está. Sí? É como se eu viñen a este mundo a amosarme, a proxectarme, non viñen vivir.